O Goberno ultima os orzamentos xerais do Estado para 2021, unhas contas que contemplan unha subida masiva de impostos, segundo informaron dende o Executivo. Este aumento da carga fiscal non é moi ben vista pola veciñanza, que cree que afectará ás clases medias e baixas e non aos máis ricos. O Goberno de España subirá os impostos de sociedades de patrimonio e de IRPF a rendas altas, segundo sinalaron. As grandes empresas, rendas de capital de máis de 200.000 euros e rendas de traballo de máis de 300.000 serán os afectados. Isto non é o mesmo que opinan moitos cidadáns da PE, que critican ao goberno pola decisión, afirmando que, como é habitual, o pagarán as rendas máis baixas. Que lle pides a un goberno comunista? Pois un atraco. Ah, eso é toda unha patraña, estes ricos. Aquí ao final pagan as clases medias e pagan os que todos os días vamos a traballar. Isto se va a pique, e ao revés, terían que baixar impostos e axudar, compensar, digamos, autónomos e todo. Nesta situación, ou faz algo así, ou compensas a xente que está cerrada por decreto, ou en toda esa situación vai ser terrorífico. O sea, aquí vamos a pasar fame. A mín parece unha putada, que lle subamos que teña moitos millóns, pero os que cobramos unha porquería, isto é de medo. Isto é de medo, non sei onde vamos parar, meu fillo. E os impuestos a quen ten moito tiñanlles que pasar, porque senón isto haberá donde vamos. Coller unha pistola e saltar un banco. Haberá unha alza fiscal para rendas de capital superiores aos 200.000 euros de 3 puntos, mentres que as rendas do traballo de máis de 300.000 verán subir o seu IRPF en 2. O obxectivo con esta medida é recadar 491 millón de euros e afectará a algo máis de 36.000 contribuintes. Tamén se eleva en patrimonio o tipo aplicable a partir de 10 millóns de euros do 2,5% ao 3,5%. En sociedades haberá un ataque directo ás grandes multinacionais, co obxectivo de agravar a repartición. Co obxectivo de gravar a repatriación dos dividendos das filiais que teñen no exterior. Con esta medida, o Estado espera ingresar 1.520 millóns de euros e afectará a 1.739 empresas. No momento que estamos, calquera subida vennos mal a todo o mundo, non? Non solamente os autónomos, sino, de feito, non somos autónomos, pola miña parte, e, lógicamente, as subidas todas son o peor, claro. Como sempre, os ricos enriquecéndose e os pobres, pois, para baixo. Me parece moi ben que el que pueda pagar, que gane moito dinero, que pague máis. Los que somos jubilados... Los impuestos del gasoil no me parece. Los impuestos del gasoil, por ejemplo, no, porque... ¿Quién lleva gasoil? Florentino no lo lleva, las empresas del IBE 35 tampoco lo lleva. Telefónica acaba de decir que lo que va de tercer trimestre, que ha ganado 10.000 millones de euros. Podrán pagar un poquito más, ¿verdad? Porque eso no lo sacan a todos los que tenemos un teléfono. El Consejo de Administración tiene buenos sueldos, coches oficiales, billetes de avión, hoteles de lujo. Pues esos tienen que pagar, a eso que el gobierno les apriete. A la clase media siempre lo que nos van a jorobar, porque por ejemplo la mascarilla como al 21%. Yo tengo una pensión de porquería y ¿qué me compro? ¿Esa cada dos o tres cada día? ¿Y no como? ¿O cómo hago? Por último, algunos amosáronse críticos que a clase política a nivel estatal. A mí, a ti, nos dicen que nos quedemos en casa y ellos van al aniversario de un periódico, al casino a Madrid, champán, todos ahí comiendo y viviendo. Y tú y yo no podemos salir, o mis hijos no pueden comer con nosotros, porque como no es convivencia, pero qué bromas es esta.